Os beléns municipais do Concello de Ribeira xa se poden visitar en Aguiño e Santa Uxía. Por prevención e con diferencia de anos anteriores non houbo actos simbólicos de apertura dos mesmos. O Concello de Ribeira informou de que os beléns municipais de Aguiño e Santa Uxía xa se poden contemplar e que, a diferenza de anos anteriores, por prevención non haberá actos simbólicos de apertura dos mesmos. No que se refire ao de Santa Uxía, ubicado no Malecón, e nacemento renovado cunha nova estrutura logo de longos anos de servizo do anterior. O acendido do Belén de Aguiño tamén tivo lugar o venres, e unha vez máis contase coa colaboración de Miguel Abraldes, aportando figuras para o nacemento. Ademais, como novidade, floristas da localidade aguiñense adiantan a decoración ornamental do adro da igrexa, onde se sitúa o Belén, tal e como se vai facer en distintas prazas e espazos das diferentes parroquias nos vindeiros días.